No campo municipal da Cheda, os alevíns do Club da Residencia adestran 3 días a semana. Son alevín de segundo, xogo na Rexea, entreno 3 días, a los entrenadores perfectos e sempre nos botamos algunhas risas. O césped notase moitísimo a como estaba antes, que tiña moitos defectos e agora pois é unha gozada poder entrenar aquí. Este xoves recibían a visita do deputado e o concelleiro de Deportes canda o presidente da Sociedade Deportiva Cultural. O momento foi aproveitado para asinar un convenio de colaboración co que cubrir parte dos gastos da tempada. A chega ascende a 5.000 euros. Utilizan tamén nesta ocasión unhas boas instalacións nas que tamén contribuiu a Deputación de Lugo na súa construción e na súa mellora, como este campo de fútbol da Cheda, no que teñen prácticamente a exclusividade na súa utilización. En definitiva, satisfeito de que a Deputación unha vez máis volva a apostar por proxectos deportivos que teñen futuro. Estamos pisando un césped artificial totalmente renovado, fixamos unha inversión importante gracias á colaboración da Diputación Provincial e, todo o que sea mellorar as instalacións, mellorar a seguridade, que os rapaces e rapaces fagan deporte nas mellores condicións. A Residencia é un club con soleira, leva dende a década dos 90 apostando polo deporte base, preto de 360 rapaces en todas as categorías. Sempre traballando na base e formando cativos, que é o que nos gusta a todos os directivos que estamos aquí, pero, sobre todo agradecer este momento, porque, é un césped novo, notase moitísimo, sobre todo en lesións musculares, como fai o ano pasado, que había bastantes lesións musculares, este ano prácticamente non temos ningunha. O seu labor vai máis aló do deportivo. Entre os seus proxectos, reunir fotos dos afeccionados para organizar un arquivo fotográfico digital.